Os alumnos e as alumnas de terceiro ESO de Isa Crisquelenis fixemos unha tarefa para o proxecto Terra sobre as augas termais e os balnearios. Aos de Caldas cuidemos ir, mentre que o de Cuntis e Caldas das Taipas buscamos información na web. Os obxectivos foron varios. Por un lado, investigar sobre as augas termais, que son, a súa clasificación segundo a temperatura, como se producen e as súas propiedades. Por outro lado, tamén procuramos información sobre os dos balnearios existentes en Caldas de Reis, o d'Ávila e o Cuntis, mediante entrevistas. A súa orixe, cal é o máis antigo, as instalacións, os seus programas e PACs, curiosidade de cada un, etc. Para facer a tarefa, primeiro buscamos información nas redes sobre os conceptos traballados, a nivel lingüístico e científico. Unha vez documentados no tema, fomos a cada un dos balnearios de Caldas de Reis para obter mediante entrevistas informacións máis concretas. Finalmente, con toda esta documentación, levamos a cabo a redacción do guión para edición de vídeo.